O programa Rural Activo da Xunta permitiu contratar a 5 traballadores no concello de Lousame. Belén do Campo coñeceu de primeira man o labor que están a desempeñar na localidade. Lousame é un dos concellos beneficiarios do programa Galicia Suma Talento Rural Activo. Grazas a isto, contratáronse a 5 traballadores durante 9 meses. Esta mañá, a delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, desprazouse ata o municipio para comprobar o traballo que están a desenvolver estes profesionais. Zonas donde se están facendo traballos de limpeza gracias á axuda da Xunta de Galicia, neste caso na axuda de Rural Activa. Temos que agradecer ao Concello de Lousame que sexa quen, un concello responsable, que solicite esta axuda e que lle vai a dar a posibilidade de ter a 5 traballadores que durante 9 meses tamén a traballo completo, a xornada completa, van a poder facer diferentes actuacións de desbroces, de limpezas en zonas de franxas secundarias, en camiños, en zonas de áreas recreativas, como pode ser isto, onde convive a xente, onde pasea e onde temos que ter esas garantías de cara tamén á prevención de incendios forestais. A comarca do Barbanza ten 11 concellos que solicitaron formar parte deste programa. Vamos a falar de preto de 50 traballadores en Globel, máis de 800.000 euros. E na provincia da Coruña xa falaríamos dun investimento de máis de 5 millóns de euros. Por tanto, a Xunta de Galicia quere estar ao lado destes concellos, que como é o caso de Lousame, que apostan tamén de ter traballadores para facer unha labor importante e necesaria, sobre todo nesta época estival, nas zonas onde temos que facer tamén medidas preventivas de incendios forestais. O alcalde de Lousame, Esteban Ares, agradeceu o apoio constante da Xunta ao concello. E en particular neste programa que consideramos tan importante para, en primeiro lugar, para un concello pequeno e rural como é o noso, que temos unha grandísima extensión de máis de 90 km², e con este programa de Rural Activo, pois, sobre todo conseguimos dúas cousas, non? En primer lugar, darlle traballo a persoas desempregadas, en este caso a 5 traballadores que durante 9 meses nos van a acompañar facendo as labores de desbroce e limpeza das franxas para a prevención de incendios. E en segundo lugar, pois, eso mismo, non? Estamos en época estival, para un concello como a nós sería complicadísimo asumir todo este traballo de limpeza e poder facer a prevención de incendios que é tan importante agora no verán na época na que estamos. Os traballos desenvolveronse en algunhas parroquias e ampliaránse as restantes nos vindeiros días. A Xunta, aquí para estes 5 traballadores, nos concede unha axuda de preto de 80.000 euros, o cal é un importe, digamos, elevado e significativo para un concello como a nós. Seguiremos traballando, seguiremos pedindo axuda á Xunta de Galicia, que sempre nos responde e está aí, porque necesitamos, evidentemente, axuda, porque somos un concello moi grande, temos moitísimas zonas que limpar, e en eso estamos. Ao longo destes 9 meses esperamos podemos, digamos, deixar todas as parroquias e todas as franxas preparadas para evitar calquer susto que nadie desexa. O programa complétase cunha formación específica para as persoas contratadas en materias relacionadas coa prevención de incendios, o uso de maquinaria e ferramentas forestais e a seguridade no desenvolvemento destes traballos, reforzando así a súa cualificación profesional e a protección sostible do medio rural galego.